É un placer para mí presentar a Bruno Esperante, que vai ser a persoa que nos guíe nesta última sesión do día. Bueno, é unha sesión que ten moito mérito de manter, porque comezamos ás 6:30 da tarde e levamos un día intenso de contidos, de conversas, de encontros. Por iso que agradecemos muchísimo a Bruno que aceptase o convite da Clara Corvelle para guiarnos nesta última sesión, que é a sesión da leitura guiada. O Bruno Esperante é profesor de Historia Económica da Universidade de Santiago de Compostela. Fixo a tese era en Historia Contemporánea, non? E hoxe en día, como digo, profesor de Historia Económica. A súa tese é moi interesante. Ele estudou a modernización no mundo agrario da Galiza da segunda metade do século XX, centrándose na introducción dos tractores, do que supuxo para o sector agrario galego na segunda metade do século XX a introducción dos tractores agrícolas. O artigo que publicou no Caseto da Clara Corvelle xa hai un ano e pico sobre este tema, que destilaba, sintetizaba moitísimos contidos da tese, foi un dos máis lidos nese ano, e tamén nos di algo dos temas que a veces interesan, e, bueno, obviamente o artigo estaba moi ben escrito, entón tamén ten sentido que tivese esa boa recepción. O Bruno vai nos guiar no que resta desta xuntanza, seguindo un texto do historiador José Antonio Durán, que se titula El problema agrario de Galicia, outro proceso de cambio por derribo. É un artigo longo, xa publicado no 81, nunha revista académica, máis que funciona, falábamoslo agora casi como un mini ensaio, publicouse como artigo, pero casi pola súa extensión podería ser un libro breve. Entón, pois nada, o mellor cando vistes esta elección de texto, vos preguntastes como cadraba este texto nunha xornada de estudo que xirou alrededor do conceito de culturas políticas, mas en conversas co Bruno preparando estes contidos, víamos que tiña sentido este texto porque nos pode guiar para tamén entender como mudaron as culturas políticas na Galiza recentemente, ou nos últimos 50 ou 60, 70 anos, en relación cos procesos de modernización. Entón, pois nada, deixamos co Bruno e obrigadas. Bueno, escúitaseme, non? A ver se me podo poñer aquí cómodo para falar. Ben, pois nada, moitas grazas polo convite ás compañeras e aos compañeros da revista Clara Corvelle. Eu tamén os coñezo dende que se puxeron a andar e seguí moi de preto toda a súa evolución, con bastante interese. Estou moi agradecido de estar aquí, sinceramente, pero xa estuve un ano pasado e este ano, para intentar non aburrirvos moito, intentar que isto sea un pouco dinámico e que esta seguinte hora a disfrutemos con este artigo que propuxo para facer a lectura guiada. Entón, insisto, moitas grazas por estar aquí. Ben, Elena Miguel contactoume fai un par de meses antes do verán, creo, ou durante o verán, pareceme. Claro, como eu para falar de culturas políticas e das novas clases medias rurais. Claro, eu fixen a tese sobre o mundo rural, en transición do mundo rural cara ao medio rural, porque como que o seu tamaño diminuiu, entón agora xa non é mundo, sino é medio. Tamén nacín, socialicei gran parte da miña vida no medio rural, entón, coñezo tanto por experiencia de vida como en calidad de investigador. Eu agora que isto sempre quixen dicir en público, mas agora estáseme grabando, estamos, isto máis despois para YouTube, claro. Claro, eu veño, a miña cultura política é do PP. Eu veño de aí, quero dicir, a miña familia, a
a miña familia, bueno, claro, estamos grabando, pero refírome, eu veño dunha cultura política do Partido Popular rural, non? Porque é o dominante, o hexemónico no Concello, entón, bueno, pois, quero dicir, penso que isto tamén é importante para, bueno, para sermos conscientes de, pois, as diversidades que hai por aí adiante, non? E tamén porque, como vou facer co autor desta lectura, sempre é importante saber as culturas políticas dos investigadores, porque desas culturas políticas elaboran as preguntas, non? Entonces, bueno, pues é interesante, non? Saber onde ven cada quen. Entón, ben, convidouseme para falar de culturas políticas, insisto, medio rural, entón ese era un pouco o obxectivo. Eu entón pensei que pola miña formación doume moita liberdade tamén a Elena para poder elexir o artigo. Neste caso quixen elexir un artigo, non un libro, para falarmos de culturas políticas no medio rural. Claro, eu dicía, bueno, que é necesario saber ou que será interesante para vos para poder un pouco aquí pensar e reflexionar sobre o medio rural. Ben, primeiro un pouco coñecer o medio rural que temos actualmente, moi variado, isto é moi importante telo en conta porque caemos habitualmente en clichés, en ideas uniformizadoras, non, do medio rural, quer dizer, ao final temos un medio rural moi variado, non? O interior, a costa, gandeiro, vitícola, montaña, en fin. Entón, non hai unha Galiza rural, isto é unha primeira limitación importante, porque é sempre moi diverso. Segundo, coñecer como se conformou históricamente ese medio rural e intentar especificalo, non? Como foi pensado polos intelectuais, aquí que vamos a elixir este texto de José Antonio Durán, que foi un intelectual que o pensou no seu momento. E, en terceiro lugar, pois, coñecer tamén neste caso, para min, falar das culturas políticas, pero tamén falar das estructuras productivas e das estructuras económicas que sustentan as sociedades e, polo tanto, sustentan tamén as súas relacións sociais, políticas e, polo tanto, a súa cultura. Entón, tamén eu asumo un enfoque moi estructuralista, se se quere decir neste caso, concebindo que a cultura política está un pouco por encima da estructura productiva e económica. Entón, tamén intentarei reflexionar sobre esa cuestión. Entón, tendo todas estas ideas en conxunto, pois eu propuxen este artigo de José Antonio Durán, El problema agrario de Galicia. O motivo polo cal o propuxen, ben, é porque trata o problema agrario. O problema agrario ou a cuestión agraria é un problema contemporáneo que cruza todas as economías europeas no século XX, porque basicamente é discutir sobre que facer desde un punto de vista urbano, e isto é bastante importante, urbano e liberal e capitalista, que facemos co medio rural, ou que facemos co mundo rural, nesta transición que estamos facendo do feudalismo cara ao capitalismo. Nas cidades isto é moi fácil, temos o movimento obreiro, temos a burguesía, pero que facemos cos campesinos? Entón, o problema agrario é importante abordalo, é importante entendelo para entender as culturas políticas que ali se dinamizan. Ben, entón, que facemos con isto? Entón, eu pensei que este artigo, polo título que leva, o subtítulo é mellor incluso todavía, porque insinúa que en Galiza hai un problema agrario e despois, 2 puntos, outro proceso de cambio por derribo. Entón, eu penso que isto de feito é recoñecido por múltiples personas, a capacidade que tiña José Antonio Durán de poñer títulos moi atractivos nos artigos, que funcionasen como gancho para depois ler o artigo, claro. Entón, esta é un pouco a idea, ben, de por que propuxen este artigo. Entón, todo isto, o das culturas políticas, do mundo rural, deste artigo, como digo, fía todo a lectura guiada que agora vou a propoñer. A estrutura da miña presentación, que tamén parece un pouco caído de explicala, xa que non trouxe ningún tipo de PowerPoint ni nada polo estilo, é basicamente dividir a lectura en 2 partes. Por unha parte, definir un pouco o contexto do autor e da obra, como dixen antes, é importante saber con quen estamos falando, de onde ven, para saber que pensa, claro. Entón, definir quen é o autor, quen é José Antonio Durán, e que artigo temos entre mans. E desver, espero que isto vos interese, que, basicamente, definindo nunha palabra, diríamos un pouco rock and roll, porque José Antonio Durán, vamos ver que foi unha persoa que, en fin, non deixou indiferente a casi ninguén. Entón, isto é interesante.
Isto tamén insisto moito nesto de que é importantísimo conocer o autor, non? Para despois tamén entender a obra, non? Entón, esta primeira parte e a segunda parte xa pasarei ao que é pois, a lectura en sí, a guiada, non? Pois parándome un pouco nas ideas principais, un pouco resumindo, ainda que xa sei que supoño que tampouco se espera que resuma, non? Porque tamén sería un pouco aburrido os contidos do artigo, pero, bueno, ir propondo o que a mí me parecen os elementos máis importantes do artigo e como isto, ademais, pois pode dar lugar a discusións que xa se levan aquí tendo toda esta tarde, non? Sobre pois as diversas culturas políticas que neste caso, tanto pola miña formación, pola miña orixe, ademais sociopolítica, non? Como polo perfil ideolóxico de José Antonio Durán e as cousas que tratan no artigo, xa vos adianto que aquí non hai idealismos do nacionalismo organizado, non? Galego, refírome, non? Quero dicir, aquí eu entendo que quizás o máis interesante será pensar un pouco no mundo rural e nas clases medias rurais que non participan políticamente nos marcos clásicos do idealismo de vamos a Santiago de Compostela a universidade, fundamos un sindicato, formamos parte do bloque durante uns anos, esas cousas, senón que todo o contrario, xente que non se alinea ou que non se alinea ou que nesa non alineación precisamente participa moi activamente das redes do poder do Partido Popular. Ben, entón, isto sería un pouco como vai a transcurrir esta lectura guiada. Ben, entón, pasando para a primeira parte, quen é José Antonio Durán, autor e obra, para entendermos quen é el, hai que dicir que, ben, el nace na Pobra de Seabra, de forma accidental un pouco, porque basicamente seu pai traballaba nos ferrocarrís, é daqui de Pontevedra, seu pai, súa nai é de Rianxo, creo que da parroquia de Asados, teño aquí posto, non sei se alguén conoce ou non, pero isto vai ser importante porque ele vai ter moita vinculación co mundo rural de Beiramar, que chama ele, non? Basicamente porque eu creo que supoño que tuvo moita vinculación sentimental con Rianxo e botou parte da súa vida ali. É certo que José Antonio Durán, a súa mocidade medra aquí en Pontevedra, pero despois boa parte da súa vida adulta vota entre Madrid e Morata de Tajuña, de feito, concretamente, e outros meses de verán, supoño, que pasa aquí na Galiza. Entón, este é un pouco o seu transcurso vital. El naciu no ano 41 e finou fai 5 anos, no 2020. Entón, José Antonio Durán é basicamente un intelectual independente, de longa trayectoria. A maior parte das cousas que escribiu, as máis importantes, que a nós nos interesan aquí agora, son cousas que escribiu fundamentalmente nos anos 70 e 80. Tivo moitas profesións, escritor, documentalista, investigador, colaborador de múltiples medios, foi moi coñecido pelos documentais de historia que ten feitos na televisión de Galicia. En fin, estas múltiples profesións que tuvo están un pouco explicadas tamén pola súa formación, que tamén tuvo unha formación pouco ortodoxa, sino que, eu intentando preparar aquí esta lectura guiada, preguntándolle a xente, claro, descubro que formouse magisterio en Pontevedra, pero estudiou tamén filosofía en Santiago de Compostela, ciencias da educación en Madrid e creo que tamén cursou algúns estudos de socioloxía en Francia. Entón, en fin, inquieto intelectualmente cando menos. Con todo isto, durante toda a parte da súa vida adulta, José Antonio Durán, ademais, isto tamén é algo importante, é un intelectual que actuou fora da academia, fora da universidade. De feito, pénsase que quizáis a súa frustración de non poder entrar na universidade marcou a posteriori o seu particular estilo agresivo nos ensaios. Precisamente, de feito, falaba aquí antes con Helena que no propio título do artigo que ten, El problema agrario de Galicia, agora remitíame ao libro de Vicente Risco de El problema político de Galicia. Eu creo que ele, ao mellor, sí que sería un pouco reconocido, eu evidentemente nunca o coñecín, pero
dá unha sensación, vendo a súa biografía, que eu creo que viuse un pouco recoñecido ou interpelado pola figura de Vicente Risco, porque el, en algunhas entrevistas que ten dado, pois, dicía tamén que el non recoñece mestre ningún, como tampouco facía Vicente Risco, son autoformeime, e de feito ten, contra esta ofensiva que tiña contra a universidade, moitas frases célebres, como, por exemplo, dicindo profesores poquísimos, son antiacadémico por esencia, teño pésima opinión do corporativismo profesional. E despois di, se fixen ben algunha cousa na vida foi quedar fora da universidade, ou non quedar de profesor universitario. Entón, en fin, tiña este particular estilo. Despois tamén el foi, insisto, xornalista e tamén repartiu contra eles bastante, o sea, xornalismo nefasto, que hoxe se fai. Entón, ele ten un perfil, digo, así, pois, eso, independiente, agresivo, bastante personalidade, Políticamente, coñecía, el botou tempo en Madrid, coñecía a xente do grupo Brais Pinto, pero non era nacionalista, era progresista, pero tampouco do PSOE, tampouco era conservador, era bastante antifranquista. Entón, ese é un pouco o seu perfil, de profesional, sentimental, político, etc. Unha persona independente, non aliñado, libre pensador. Entón, parece que podemos elixir un pouco que José Antonio Durán podemos aquí, en que José Antonio Durán podemos centrarnos. Entón, o que máis nos interesa é o José Antonio Durán, historiador do agrarismo. El escribiu varios libros, por exemplo, o máis importante para mí, o agrarismo e movilización campesina en el país gallego, e despois tamén escribiu este artigo que en realidad ten unha intrahistoria bastante particular, e isto tamén nos dá un pouco a súa visión, a súa experiencia vital tan particular, porque el, de feito, ten un blog moi famoso, persoal, que ainda está en activo, que creo que se chama La Cueva de Zaratustra, creo. Sí, non? Entón, en ese blog presenta a historia un pouco deste artigo, que formaba parte, en realidade, dun libro que nunca foi publicado, e que foi incluso, según el decía, foi secuestrado en su momento, o sea, non publicado. Foi un libro que se chamaba Galicia, Realidade Económica e Conflicto Social, que foi encargado ao Servicio de Estudios do Banco de Bilbao no ano 77 e que non se publicou. Ainda que eu intentei averiguar, se alguén non sabe, se podese falar sobre isto, non era tanto un secuestro por motivos políticos, quizáis, sino que simplemente non foi publicado, ou eso é o que se sabe hasta aí se pode ler, supoño. Pero, en fin, el ten unha definición deste libro onde sale este artigo, en realidade, é basicamente o prólogo del, a introducción do libro. Entón, e el ten aquí, por exemplo, descrito que do libro ese de Galicia, Realidade Económica e Conflicto Social escribiron máis de 40 autores, ilustracións, en fin, edición en galego, en castelán, tiráronse 12.000 volúmenes de 800 páxinas cada un, baixo a súa dirección e a súa coordinación. Foi secuestrado pola entidade editora, entre monumental escándalo, circulan ediciones piratas y en fotocopias fue objeto de regalo en bodas y celebraciones diversas. Entón, unha cousa, o sea, tiña pinta de ser un tipo bastante divertido, creo José Antonio Durán. Claro, tendo en conta que eu entendo que isto escribiu él, porque era o seu blog. Entón, despois, algo interesante tamén, que antes de meternos no propio... Estou tirando bastante a súa parte, porque ao final tamén é un artigo, isto tamén falábamos antes, o artigo non dá... Eu acordome que os anos anteriores falachedes aquí, lecturas guiadas de libros, e o artigo evidentemente ten menos de comentar, pero tamén temos a parte de comentar o autor, neste caso. Aspecto metodolóxico que é importante ter en conta, non? El, para ben e para mal, traballou fora da academia, é un intelectual que traballa fora da universidade. Entón, para ben, non está suxeito a, moitas veces, aos corsés que estamos na universidade sufrindos, non? Pois preguntas repetidas, artigos que non valen para nada, porque non, ao final o que necesitamos publicalo para os exames, non? Entón, sí que é certo que neste caso ele tiña esa parte positiva, pero tamén, neste caso, tiña algúns aspectos negativos, claro, da súa forma de traballar. Del dice moito que era un intelectual moi original, moi innovador, pero que, por exemplo, as súas investigacións adollecían moitas veces, neste artigo vaise ver, non sei se alguén o liu completo, se o liu completo, non sei se se dou conta ou túa sensación de que se estaba perdendo, porque el ten unha forma de escribir en torrente, non? Entón, el vai escribe para adiante e non...
e despois ti notas que non hai unha especie de estructura, non hai unha pauta, non? Entón hai moito deste estilo. El, por exemplo, caracterizouse moitísimo por usar de forma moi intensa, cando ainda non se facía moito, as fontes hemerográficas de xornais, en algúns casos de forma un pouco acrítica, non? Dando lugar a algunhas disputas con outros académicos, non? Por exemplo, falando da Unión Campesina, un sindicato campesiño da zona da Coruña, de principios do século XX, el tiña collido o dato de que había un xornal que era, por suposto, a corda da Unión Campesina, que decía que a Unión Campesina era unha organización fortísima de 50.000 socios, non? E despois, as pescudas de outros investigadores non descubre a Unión Campesina, era un sindicato importante, pero para nada era unha organización de masas, como o mellor ese. Entón, había ese tipo de tiras e afrouxas, non? Outro tira e afrouxa que tamén tuvo foi que el, basicamente, pola investigación que el fixo, e desto falará o artigo, el dicía que o foro en Galiza, o problema da terra en Galiza, é o foro, que é o contrato de longa duración da terra, que non era tan importante como se fixo creer en Galiza, non era tan importante, non era tan común. O que era bastante máis grave en Galiza era sobre todo o problema dos subarrendos, ou dos arrendos a curto prazo, que son arrendos xa típicos de terras, son moito máis agresivos cos intereses dos campesiños, porque literalmente, se non pagabas ou se por decisión do propietario quería cancelar o contrato, o campesiño quedábase literalmente como xornaleiro, como sin propiedade de nada. Entonces, ao largo do artigo vamos a ver que un dos seus grandes cabalos de batalla era basicamente incidir na idea de que o foro é unha pantochada, é unha especie de conto que nos tragamos dos agraristas. Con isto, indirectamente, atacaba o ideal do campesiño propietario galego, do pequeno campesiño propietario galego, dicindo que, a historia, o problema agrario de Galiza aquí non hai problema, quero dicir, todo o mundo é propietario, todo é clase media, no medio rural galego. Entón, el dicía que non, que iso non é así, e que, en realidade, as fontes e tamén a intelectualidade dos agraristas o que están facendo é ocultar un problema que é o de que temos unha clase de campesiños pobre, que están suxeitos a extracción de rentas por elites rurais que están ocultas, e que están ocultas nesta masa ou neste ideal ou neste mito do pequeno propietario. Isto será un elemento importante. As elites rurais galegas, a burguesía rural galega, ocúltase no mito do pequeno propietario. Entón, isto sería un pouco outro cabalo de batalla dele, co que tuvo, tiras e afrouxas con investigadores sobre esta cuestión. Con todo isto, e a todo isto, a cuestión é que José Antonio Durán tuvo un impacto na historiografía galega bastante brutal. Foi citado por todo o mundo, incluído Antón Santos, que o revisei. Fui citado por todo o mundo, por Ramón Villares, en La propiedad de la tierra en Galicia, co cal, polo que vexo, tiña unha boa relación. Isto é interesante, porque, por exemplo, non tiña unha sensación. Fui citado por sociólogos, por economistas, Colino, Touriño, de Economía, Delmiro López Iglesias, todo o mundo o cita. Tuvo un impacto bastante importante, brutal, pero dende o mismísimo ano 81 que se publicou, hasta a día de hoxe síguese citando a súa obra. Entón ten unha influencia bastante importante, el. Entón, esta é un pouco así a primeira parte desta presentación, que intentei facer, presentar a José Antonio como persoa, como intelectual, e un pouco tamén falar desta obra, de cal é a súa esencia, cales son as súas características, e cal foi un pouco o seu impacto na sociedade galega, na academia, na historia, pero tamén, insisto, noutras ciencias sociais, na economía ou a socioloxía, ou o que for. Ben, entón, pasando logo xa para a segunda parte, aquí é cando eu resumo un pouco as ideas e a estrutura do artigo en sí. Xa nos olvidamos un pouco del e pasamos xa aos contidos. Ben, o artigo está dividido en 4 puntos,
ten un certo estilo de torrente, xa dixen antes, de que ele escribe para adiante, porque ti vas vendo que parece que o seguinte punto non ten relación co anterior. Entón, a forma que ten de escribir, ti detectas que ele está facendo un estilo de escrita a veces automático, non? Así como vai pensando, pois vai escribindo. Que tamén é certo que hai que poñerse no anos 70 diante da máquina de escribir. Hoxe en día, con corte e pega en Word, pois claro, non hai tanto torrente. Entón, isto é importante. O artigo ten 4 puntos. Insisto, empeza con a introducción, empeza co primeiro punto, nuestros estudios campesinos, onde fai unha análise do estado da cuestión acerca de como os intelectuais galegos pensan o problema agrario de Galiza, no século XX hasta os anos 80. Despois, o segundo punto, de problema de fuentes, aquí fai unha crítica das fontes disponibles, porque ele basicamente achaca que os intelectuais, el insisto, non deixa títere con cabeza. El basicamente os intelectuais di que unha parte son colaboracionistas das elites rurais que ocultan a desigualdade, e a outra parte son cegatos, literalmente di esta palabra, cegatos que collen as fontes de forma crítica, as fontes disponibles para conocer o medio rural que temos, pois o número de campesiños, o número de propietarios, por exemplo. Ela fai moito fincapé nesta idea, dicindo que non é verdad que a propiedade da terra en Galiza está tan ben repartida como o mito do agrarismo triunfante quere decir. Entón, problema de fuentes. No terceiro punto, la Galicia no urbana. Isto é bastante tamén interesante, porque di Galicia no urbana. Eu non sei se a vos chama a atención, a mí sí, porque podías decir, pois a Galiza rural, pero, sin embargo, di a Galiza no urbana. Isto é polo feito de que el é dos que considera, e a mí xa casi, eu pensaba que non estaba de acordo, pero ahora casi me convenciu, de que Galiza, e el escribe isto no ano 77, el é dos que pensaba que Galiza non é un país rural, sociológicamente falando. É un país máis urbano do que se pensa tamén. Por suposto, non colle os datos demográficos clásicos, de que unha entidade de 7.000 habitantes ten que ser rural por sí, porque 7.000 habitantes eso non fai unha rúa. E el di que eso é unha tontería, que di que hai vilas mariñeiras de 7.000 habitantes en Galiza, nas Rías Baixas, que polas súas características de porto de mar, de que os mariñeiros, os campesiños mariñeiros están moi acostumbrados a ir a Londres ou ir a non sei onde a faenar ou a emigrar, pois que temos unhas sociedades máis urbanas, insisto, do que pensamos. Entón, por eso di la Galiza no urbana, dicindo como que xa o medio rural ou o mundo rural está xa moi condicionado por isto. E o punto 4, no punto 4, unha vez que define a Galicia non urbana, no punto 4 ele presenta un estudio propio. De feito, un estudio micro, antropolóxico, de historia rural ou de antropoloxía histórica rural, en Rianxo. Non sinala exactamente onde fixo o traballo de campo, nin tampouco proporciona os nomes das persoas que entrevistou, pero presenta un caso de estudo, basicamente para analizar, do seu punto de vista, como a modernización, a gran modernización do século XX, modernización entendida como industrialización, ou como entrada do capitalismo definitivo nas sociedades, como afectou ás sociedades campesiñas. E este punto 4 está dividido, a súa vez, en 3 subepígrafes. A agricultura de beiramar, basicamente porque fala dunhas comunidades que están moi influenciadas polo mar. Entonces, claro, isto tamén nos remite un pouco a idea esta que dixen antes de ter en conta da Galiza rural diversa, que parece que falamos de campesiños e metemos todos como se foran todos campesinos, que eu entendo que isto tamén pasa co movimento obreiro ou coa clase media urbana, que parece que todo é igual. Claro, despois vas ao traballo de campo e empezas a encontrar unhas diversidades. Claro, moitas veces é moito máis cómodo refuxarse no dato que che dá o IGE, o Instituto Galego de Estadística ou calquera censo que che di, hai tanta poboación deste perfil social. Entón, esta é un pouco a estrutura do artigo. Entrando xa entón coa idea principal do artigo, pensei que sería unha boa idea ler o primeiro parágrafo. É bueno ler para que vexades como empeza, e tamén vaise ver xa o seu estilo agresivo, e tamén vese un pouco o que quere xa dicir no primeiro parágrafo. Este ensaio aborda
unha vez máis, el problema agrario de Galicia. Claro, unha vez máis, anos 77, xa escribiu Beiras, xa donde... El sitúase moito tamén na corrente de estudios campesinos a nivel internacional, entonces el xa chega tarde, temporal e consciente de que o seu artigo xa é outra pedra máis onde bate xa moi manido. Este ensayo aborda unha vez máis el problema agrario de Galicia. Parece difícil, ciertamente, añadir palabra nueva a tantas otras que van dichas. Pese a todo, el presente análisis tiene ciertas pretensiones heterodoxas. O sea, él mismo se descubre. Para empezar, no va dirigido a los fieles de esta o aquella capellanía, sino a las gentes, al público en general. No ha de resultar tampoco un ejercicio complaciente que cargue la culpa de manera casi exclusiva en las estructuras, en los campesinos o en los políticos, pues quien más, quien menos, todos tenemos algo que ver en este proceso de cambio por derribo, acelerado y fundamental. A mí me gusta como escribe, tamén é certo. En fin, penso que adianta xa moitos elementos do que xa levo explicado acerca do que quería facer el. Outra frase que justifica un pouco o seu estudio ten outras frases memorables máis adiante. El sempre dedique, pois iso, nunha sociedade maiormente rural, de sempre campesina, que ora va camino de despoblarse, de dejar de serlo, que hay de raro en el hecho de que la mayor parte de los esfuerzos de todos se encaminen a interpretar el sentido de aquel proceso, sin duda generado por la más implacable acción de derribo que viera nuestra historia. El fala do derribo como proceso de modernización. Entón, o seu artigo é basicamente unha crítica á modernización. Unha crítica ao desarrollismo. Desarrollismo entendido como a palabra española de modernización, modernization, en inglés. Desarrollismo porque é a palabra que o propio franquismo adopta para o que sería o gran salto económico dos anos 60 sobre todo, de España. El identifica o desarrollismo, o inicio do desarrollismo nos anos 50. Ben, ata aí todo normal. Claro, identifica a modernización como un cambio por derribo. Modernización sin contar con mundo rural, non integrado, sino que derrubado. Esta idea, en ningún caso, ele é unha persona tamén moi internacionalista, José Antonio Durán, entón ele para nada é nacionalista, aínda que se leva ben con eles, polo que se deixa entrever, especialmente con Ferrín, que de feito acaba con a cita dele, o artigo, por certo. Entón, ele non é nacionalista e, de feito, moitas veces, para meterse con eles, di que, por suposto, isto non é algo específico noso, del diferencialismo, sino que, claro, efectivamente, o problema agrario é unha cuestión internacional. Como a modernización se produce sin contar con medio rural. O elemento particular galego é que a modernización é un cambio por derribo. Noutras partes de Europa é un cambio por negociación. Por exemplo, podemos pensar o mellor en Francia, en algunhas partes, ou o mellor en Irlanda, ou o mellor en Escocia, non? Dá a impresión, ou en Suecia tamén, onde a modernización foi un cambio por negociación, máis ben, non? Entón, el di que isto a súa idea, que para nada é singular, en Francia estáse falando de fins dos paisáns, a fin dos campesiños, as herdanzas rexeitadas, entón todo isto encaixa nesta onda de estudios campesiños, non? E claro, a cuestión agraria pensamos, ou pensade, nesta idea de, claro, o liberalismo, o capitalismo, o mundo urbano, que fai con estes campesiños que non que se resisten á creación dos mercados de terra, que se resisten á creación dos mercados de traballo, que son indispensables para modernizarte. O sea, a industria de Barcelona necesita traballadores de Rianxo, quero dicir, esta é a idea. Entonces, os campesiños deben rendir a casa, abrazar a modernización, os que queden no medio rural convertirse de campesiños paletos a ganaderos empresarios, e os que non, que migren a buscar o seu traballo na cidade. É unha crítica a isto, fai, entón, insisto, non hai transición, non hai pacto, todo isto está ao largo do artigo, non hai negociación no momento moi interesante como é o da transición política que está vivindo mentre ele escribe este artigo. Isto tamén é bastante, a mí, ao meu modo de ver, interesante. O mundo rural non está sendo desenvolto, sino que está sendo destruído. Esta é unha idea importante que dá
é que, de feito, pouca xente naquele momento o está vendo. E isto é un elemento bastante importante da súa contribución, o José Antonio Durán. Eu penso que por isto é tan citado, de feito. El, de feito, a mí dá a sensación que ele alinease ideolóxicamente neste artigo, non sei se ao longo da súa vida, pero dá a sensación de que ele alinease bastante co neopopulismo rural, de tradición, larga tradición do século XX, cos clásicos de rusos, con Chayanov, ou, para quen non o sepa, o populismo rural como esta corrente ideolóxica que postulaba que o campesiñado para nada era un obxecto a extinguir na transición ao capitalismo, dende o feudalismo, senón que era unha entidade en sí que podía ter o seu acomodo por sí mesmo. E que, de feito, pois iso, chegando ao punto de que a economía, os campesiños tiñan a súa propia economía, que era a economía campesiña, que non era para nada unha economía capitalista, polo tanto non era enemiga para os marxistas, pero tampouco era unha economía capitalista que os capitalistas puderan decir, vale, pois estodes perdonados, podedes pasar, non? Entón, el basicamente alinease un pouco con esta cuestión. O artigo, claro, construído desde esa posición ideolóxica, o artigo está cruzado constantemente coa dualidade urbano-rural, claro. El sitúase no lado rural e sitúase nunha crítica a todo o urbano, esa é a sensación que me dá. Entón, insisto, fai esa crítica cando ninguén o ve, nos anos 80, e fai unha crítica, insisto, unha crítica tanto aos intelectuais urbanos e como a todas as correntes ideolóxicas e políticas que do espazo urbano veñen. E aí incluye a nacionalistas e incluye a socialistas. Neste caso, refírese a eles como os eurocomunistas, polo xiro, entendo, do PCE e máis do PSOE, no seu momento. Entón, el di tamén, tampouco se esquece, evidentemente, porque ti podrías pensar, isto soname a neoconservador, pero tampouco, porque tamén ten para eles. Entón, de feito, tamén di que este cambio por derribo ven do desarrollismo franquista, e o desarrollismo franquista solamente ten como políticas por medio rural a concentración parcelaria, que é un escándalo de fracaso, e a inmigración, cousa que é unha especie de drama, é a oportunidade, pero a vez é un drama. E de feito tamén ten unha frase que me gustaría que citar sobre o tema da crítica ao franquismo, dicindo que, por exemplo, que as políticas franquistas refírese que desde as primeras horas, anos 50, refírese do franquismo, el movimiento pudo disponer de ciertos sectores del social-catolicismo más amarillista. Social-catolicismo refírese dos agraristas que antes do 36, que participaban de sindicatos, etc., ou de partidos políticos, pero que, que eran bastante conservadores e que rapidamente cambian de bando ao franquismo e colaboran con eles. Entón, insisto que el ten esta postura de torreón intelectual e disparando a todo o mundo, basicamente. Ben, primeiro punto do artigo. Vamos un pouco 35 agora. Ben. Vale, perfecto. Entón, nuestros estudios campesinos, os intelectuais ante a modernización, basicamente. Bueno, neste primeiro punto, el fai un estado da cuestión de como está o pensamento agrario. Xa avancei antes de que el basicamente di que o pensamento agrario está moi mal, porque basicamente aquí o medio rural solamente está pensado por urbanitas, que son do PSOE ou que son do PG, pero urbanos todos eles. Entón, iso non nos vale, non? Iso nos vale porque non conocen a realidade rural, non? Primeiro cita a Coliño a Touriño, falando de que, estudios loables, pero complacientes co eurocomunismo, falan. E despois, de feito, eu entendo que se refire ao PG, pero tamén é bastante interesante, bastante gracioso como o fai, ou a mí por lo menos divírteme, ver como, por exemplo, eu entendo que lle mete unha navalla entre as costelas aos da UPG cando di que, claro, o nacionalismo organizado surge a vez que surgen as políticas urbano-industriales do franquismo.
Entón, el di que o nacionalismo organizado non nace no medio rural e que, polo tanto, son, basicamente, paracaidistas que chegan aquí, a Castelo de Miño, a politizar isto e, bueno, non nos vale. Entón, temos que superar isto. Entón, os estudos intelectuais, mal, en xeral, el di que, bueno, que o mellor ven de fora, fala evidentemente, el ten en conta toda a represión exercida sobre os antigos intelectuais de antes do 36 e di que, bueno, as mellores cousas que ao mellor se poden salvar veñen de púlpitos da emigración latinoamericana, onde escriben alá, aínda que estean vivindo na Galiza, pois antigos intelectuais aos que si lle ten algo o seu beso de respeto, como Cruz Gallástegui, ou senón a intelectuais estranxeiros que pensan o mundo rural galego, como o xeógrafo Boyer, Abel Boyer, o vello complexo agrícola, que ten un estudio sobre o caso galego. E tamén, tímidamente, de Otero Pedrallo, aínda que eu creo que tamén o empaqueta un pouco dentro, evidentemente, das élites rurais que ele ataca no artigo. Entón, este é un pouco o elemento que el saca. Implicacións importantes, penso eu, aquí para o futuro, claro, de como pensamos as culturas políticas no medio rural. Si el di que, especialmente, os nacionalistas son, basicamente, xente da cidade, e que non saben o que é o mundo rural. O segundo elemento que destaca neste primeiro punto é que, ademais, tanto os socialistas como os nacionalistas aceptan acríticamente o paradigma da modernización. Todo o mundo, exceptuando os populistas rurales, que non se meten dentro da roda da modernización, todo o mundo acepta que o medio rural ten que modernizarse. Entonces, que toda a oposición da esquerda cita moi loable, que se esforzan moito en facer el atraso económico de Galicia ou economía campesina e capital, de Colino e de Touriño, que vale moi ben, pero que todos beben do marco da modernización e que, polo tanto, non poden ver máis alá, aceptan o derribo tamén do medio rural. Entón, isto é todo moi interesante. Despois tamén ten outras cuestións que isto tamén me gustaría aquí comentar, que tamén sirve moito para falarnos sobre as cuestións das culturas políticas, é sobre como fala de que, precisamente, a universidade sirve para que os fillos destas élites formadas, que se forman son veterinarios, son historiadores, son estudiantes de dereito, o que sexa, estas novas xeracións son as que están na universidade, reciben os fillos das clases medias rurais na universidade, cooptanos ideolóxicamente e despois devolvenos ás aldeas para que dende dentro desarticulan a comunidade campesiña. Dito de outras palabras, pois un pobre neno labrego que vai á USC e ali convírteno de briga a briga ou algo así, por exemplo, por poñer un exemplo, e claro, volve á aldea a desarticular aquí os principios da comunidade campesiña. Isto sería un pouco a idea que el dá, sobre como a universidade funciona como transmisor desta ideoloxía, sea nacionalista ou sea socialista, e como estas ideoloxías están funcionando como cooptadoras de elementos do rural que despois volven ás aldeas e elas mismas desarticulan a comunidade. Isto é bastante importante. E sobre todo tamén porque aquí tamén isto o PP fai moitísimo. O sea, quen son os representantes fai no PP, fai no PSOE, fai no BNG. No medio rural, ter a un joven de 26 anos que mira para aí que seus pais estuaron en Suiza, entón que foi estudiar a universidade, que volve formado, volve licenciado, é veterinario ou algo así, ou é enxeñeiro industrial e agora dedícase a arreglar, é fontanero. Entón entra en todas as casas, ten todos os contactos. Isto é ouro para as redes políticas locais, porque é un elemento importantísimo, quero dicir, esta persona. É respetado na comunidade, porque ten o triunfo da academia, de ser unha persona formada.
pero onde nós, claro, onde di noi. Entón, isto para os partidos políticos é o obxecto a cooptar, sea do PP, sea do Bloque ou sea do PSOE. Entón, este é un elemento que el ten presente neste artigo. Despois, pasando máis para adiante xa, o problema de Fuentes, el fala de que no problema de Fuentes, el basicamente ven a dicir que os intelectuais, os que non traballan directamente para as elites, non comprenden o medio rural porque os datos cos que traballan son datos que tamén están feitos nas cidades e non entenden o medio rural. El fala dos censos agrarios. Isto tamén é importante, é un elemento xa un pouco igual de friquismo histórico, de que anos 60, 70 as estadísticas internacionais dos estados melloran moitísimo. A FAO-Stat, a OCDE, o propio Estado ten censos moi xa afinados. Hasta ese momento os datos estadísticos eran moi pobres. Entón, e el basicamente ven a facer unha crítica a estes censos. E para o caso galego, el basicamente señala que o número de absentistas, o sea, que os censos o que señalan para o caso galego é que hai unha gran masa de propietarios. E el di que eso non é verdade, que o que hai en Galicia é unha gran masa de absentistas, que son as elites rurais, que son as que están cobrando as rendas das terras que teñen subarrendadas a súa vez a unha clase media-baixa campesiña, que é invisible. É invisible porque todo o mundo consume a idea do pequeno propietario rural, e os censos avalan eso. E el tamén deixa caer a idea de que non é un erro que os censos amosen iso. El di que os censos son un instrumento ideolóxico que está feito para iso, precisamente. Que os censos amosan o que as elites queren que amose. Entón, isto tamén é unha idea moi importante, resumindo, porque eu penso que vamos avanzados do tempo e hai que avanzar. Entón, esta é unha idea importante neste apartado. Ele sigue avanzando no artigo, no punto terceiro, en la Galicia no urbana, e aquí é cando ele presenta esta idea de que vivimos nun país que é máis urbano do que pensamos, e isto é nos anos 70, o sea, que imaginádemos. Ainda así, fala da ideología ruralizante, como parte da ideoloxía destas elites rurais, que precisamente queren que entra todo dentro do PAC do Gadis, de la abueliña, toca la gaita e que Galicia, como é, quero te verde, era este ano, non era así o logo da Xunta, creo. Entonces entra dentro de toda esta ofensiva cultural das elites rurais, que el sigue insistindo que están aí, que existen, métese moito con esta idea de que extraño sería que Galicia non tuvera a burguesía rural, sí que ten, o que pasa que, insisto, os nacionalistas non o ven porque son da cidade, os do PSOE tampouco, nadie o ve, solamente o vexo eu. Bueno, o vexo eu e tamén, ele alinease moito, insisto, co populismo rural, penso eu, e cos estudios campesinos, e cita a xente bastante importante, o sea, tampouco é que el dispare así con pouca, o sea, cita a xente Eric Wolf, por exemplo, nos anos 70, que de feito, el cita a Eric Wolf precisamente para señalar de que non solamente el di que os censos están mal feitos, sino que incluso xente tan importante como Eric Wolf di que os censos en moitas partes do mundo están feitos dentro da cidade e non se entende a realidade rural. Entón, isto é todo os elementos que el señala. Hai que ir rematando, pero ten moitos máis. O sea, tamén se mete, por exemplo, a cuestión de que o Concello, que os Concellos son entidades españolas, a xente non reconoce os Concellos. E el di, eso non é verdade, o Concello é certo que ten unha presencia débil, pero ten presencia, e non é tan pouco importante como, por exemplo, os diferencialistas, os nacionalistas da USO, supoño, queren pensar. Entón, ele avanza un pouco así no artigo nesta situación. E despois remata no punto 4, entre lo tradicional e moderno, co seu estudo de caso en Rianxo. E ele, insisto, que fai un estudo de tipo antropolóxico onde sigue a evolución dunha casa durante 3 xeracións. E basicamente ele intenta explicar, ele di, dentro dos estudios rurais, eu, José Antonio Durán, fago este estudo para que vexades que efectivamente existe unha clase media rural baixa e aquí vou a enseñar, e presento o seu caso de estudo desta familia, onde o que se ve basicamente é, entre comillas, pois ese derribo, como o elemento agrario vai diminuindo pouco a pouco a cada xeración. Primeiro
a primeira xeración, a máis bella, que serían campesiños non propietarios, que acaban propietarizándose a mediados do século XX, máis ou menos, pero precisamente cando a terra vale menos, porque hai fertilizantes químicos, hai tractores agrícolas, non? E a terra agora xa a xente non se pelea por ela, porque agora xa case se regala, de feito, non? A terra agrícola, falamos, Entón, el di que a propietarización realmente tampouco, bueno, moi ben, son propietarios, pero de que? Dunha leira, que lles vale eso? Entón, el fala de que, en fin, discute moito esa idea da propietarización como un relato de éxito da Galicia media rural. E habrá que rematar, non? Para finalizar, así, recapitulando. Entón, xa, pois, para recapitular, pois iso, insisto, ataca moi fortemente ese ideal da Galiza rural propietaria, señala moito esas elites rurais como responsables, pero neste caso representadas como exitosas, claro. As elites rurais galegas son bastante exitosas, non? Pero que tamén persiste esa cultura campesiña, por outra banda, non? Porque os campesiños, pois, evidentemente, resístense a desaparecer, incluso cando a súa cultura, incluso cando a súa actividade productiva, o sea, dedicarse á agricultura desapareciu, culturalmente eles ainda persisten con dinámicas sociais campesiñas, non? Pois, el fala, por exemplo, que unha estrategia típica dos campesiños é o familismo, non? Das estrategias de redes de apoios, da familia grande, vaya, clásica do medio rural, e de como, por exemplo, pois, é moi importante para axudarte e onde pois, as culturas políticas, precisamente do medio rural, pois, funcionan e son moi importantes. Creo que xa Naya antes falou deso, non? O elemento familiar como moi importante, non? E pouco máis, moitas grazas, e quedo xa a disposición das preguntas, dúbidas, críticas. Moitas grazas, Bruno. Abrimos entón a agenda para as preguntas que queirades facer. Comentarios, suxestións. Duas cousas. Non sei, bueno, Si, agarda un segundinho que che pego o compañero. quedeime aí coa dúbida de cando falaches das redes clientelares que ti viñas dunha delas, gustaríame saber de que zoa do país eres. Home, a ver, estas cousas. E quería preguntarche por si eu li un artigo, pareceu moi interesante, que me bastante. Mencionaches a Beiras, non? Sempre se fala do atraso. E querenche entender que ubicabas ese libro de Beiras no paradigma da modernización, non? Entón, o tema da modernización, o populismo, se hai certo debate con Beiras ou hai unha cita marginal nese contexto que estamos falando. Ben, a ver, en primeiro lugar, eu son da Baña. A Baña Negreira. Sí, preto de Compostela, máis ou menos. Pero de que aldea? Aldea de Lantón, parroquia de Salamé de Monte. No, pero, a ver... Xa mira aí os resultados do PP aí. Pois... 60%, non? No, pois mira, a miña mesa, a mesa da miña parroquia, que hai varias parroquias incluídas, é un pouco, ahora mesmo é un pouco o cinturón vermello do concello. No, a ver, no Concello da Baña foi un feudo, a ver, é interesante, pero porque na transición gobernaron candidaturas independentes que despois se pasaron ao PSOE e derribaron o poder político do franquismo ali. Gesto era o alcalde franquista que despois, bueno, ele foi derrotado nos anos 80 todo o rato, hasta que despois encontraron un Delfín que despois foi o candidato do PP nos anos 90, non? E puido xa ganar, e derribou entonces a hexemonía do PSOE dos 80, non? Entón, dende aquela gobernou xa o PP con maiorías aplastantes,
ata que ahora fai pouco pois xa perdiu a maioría, pero un pouco perdiu a maioría por relevo xeracional. E tamén, a ver, tampouco hai que isto non é Vigo nin a Coruña. A Baña é un concello moi pequeniño, rural, con bastante pouca cousa, e ali o xogo político é moi estreito, quero dicir, non hai marxen para grandes fantasías nin retóricas. Quero dicir, ao final que as pistas se mantían limpas e pouco máis, quero dicir. É así. No, estou recordando unha cosa que dixemos do PP de Vilalba, porque perderon, creo que nas últimas as eleccións despois dos 77, e preguntaban esos do PP que pasara, como pudieran perder, que perdieran a maioría con PSOE e co BNG. E decían que o factor principal é que morrían de cada proceso electoral 200 electores. Sí, a ver. Sí. Non sei se iso ocurre, digo, se ocurre, sí, pero Vilalba pode ocurrir máis. Sí. No, a ver, se te digo agora que o cambio político nese concello, eu presumo que en moitos concellos rurais os cambios políticos son cambios por xeracións, porque cambian as persoas, non é tanto porque digas, batalla política victoriosa, home, en algúns casos o mellor sí, pero é basicamente porque, bueno, acabou o ciclo dun grupo de persoas por edad, moitas veces, e hai un cambio de ciclo político, basicamente, donde non cambia gran cousa tampouco. Quero dicir, cambian as redes, hai certa convivencia, certo colaboracionismo. A ver, é certo que depende do concello. Eu creo que presumo que o meu concello é un concello onde a convivencia é bastante boa entre todos os veciños e as veciñas. Entón, digo, porque supoño que igual habrá outros concellos por aí onde igual habrá máis asperezas e máis rivalidades entre os diferentes grupos, non? Pero no noso caso non é así. E despois, ao que daba no tema do Beiras, preguntábame se tiña máis citas con el, non? Sí que o cita, pero non fala moito dele. Non, porque a sensación que a mí me dá é que el critica, pero eu creo que notase que despois ten unha relativa boa relación coa xente, entón é unha crítica honesta. Entón, o sea, critica eso aos nacionalistas, pero despois, por exemplo, con Ferrín vese que se leva ben con el, ou con Colina e con Touriño, que sabes, que tamén os critica, que di que moi ben, pero que non, o sea, que está moi ben o traballo que facedes, pero non vos enterades de moito, pero despois tamén ten unha boa relación con el, supoño, a nivel persoal, entendo, vale. Entón é unha crítica contida, creo eu, tampouco. O que pasa é que o máis importante de todo é que el sitúase, insisto, a nivel ideolóxico, el di, aquí o que hai é franquistas conservadores de dereitas, socialistas e eurocomunistas e os nacionalistas. Sí, para encima da modernización. Están todos dentro dela, claro. E el sitúase noutra familia ideolóxica que é o populismo ruralista, que non hai expresión política organizada propia, non hai ningún partido político que digas, non? Que digas, a miña principal referencia é isto, non? Sí que é certo que a nivel internacional ese populismo rural caracterizouse históricamente precisamente por propor unha alternativa a esa modernización, a esa entrada do capitalismo nas sociedades de antigo réxime, dicindo que non, o sea, que o capitalismo podrá expandirse, pero dende logo non vai convertir os campesiños en proletarios, que os campesiños son inabsorbibles polo capital, non? Que teñen unha entidade propia e forte, non? Entón, que sitúase nesa situación. Pero, sí, cítao, pero, bueno, ahora mismo tampouco lembro máis cuestións. A mí me gustaría saber cal é a tua opinión, ou máis ben, cal é a opinión da historia agraria, do que hoxe se coñece dos estudos agrarios sobre Galicia, destas opinións que acabas de dicir que tiña Durán sobre a cuestión de que o foro non é tan importante como se di e da existencia desas élites rurais que son ruralizantes tamén, porque a mí tamén hai algo que me choca, non? Porque eu creo que se hai unha característica das élites rurais galegas é que chegado o momento
abrazaron o desarrollismo dunha forma salvaxe. É dicir, eu non vexo un espírito ruralizante, que Gadis faga eso, Gadis fai iso sobre unha paisaxe transformada, derruída, unhas vilas totalmente devastadas, que perderon toda a esencia ruralizante. Entón, chocan un pouco iso, que sin negar que hai unhas élites rurais, pero non me acaba de encaixar con que esas élites rurais son as que propagan unha visión ruralizante do país, e, bueno, tiña outra pregunta, pero xa se me preguntou. Sí, bueno, claro, como falamos de culturas políticas, entendo que se pode colexir que esas élites rurais, en boa medida, son o sustento das maiorías absolutas do PP e do que foi, sobre todo, o fraguismo, ainda que probablemente agora este mudando a composición dese PP na medida que creo que tamén está mudando a socioloxía galega en xeral. O que me chama a atención tamén nas críticas deste home é que efectivamente cargue ou dispare contra nacionalistas, socialistas, a dereita son todos urbanos, pero entón tamén temos que explicarnos por que non xurdiu ese partido populista agrario. Cando, por exemplo, no período da República, eu creo que en gran medida o Partido Galeguista, que tamén estaba conformado por elites vilegas, sí que había algo nel que pretendía responder a ese populismo agrario. Quero dicir, por que na transición esa sociedade rural non é capaz de producir un partido acorde ao que se supón que é a súa composición, e en cambio é a dereita española que consegue, que non é menos modernizadora ni menos urbanita, a que consegue, digamos, capitalizar políticamente a esas masas. Bueno, a ver, cal é a opinión? Sí, a ver, isto de feito eu preparando porque, a ver, eu a obra de José Antonio Durán xa conocía antes, xa fai de anos, o lino para a tese, pero eu, por exemplo, a él, a nivel persoal, non o conocía tanto, non? Entón, sí que é certo que preparándome esta lectura guiada, informeime con outras persoas, outros profesores da universidade que o coñecían máis directamente ou que estuveran implicados directamente nestas polémicas, non? Entón, sí que me falaron un pouco, por exemplo, pois sí, da cuestión do foro, non? Claro, isto ven vinculado coa idea, basicamente, claro, o foro, en teoría, a historiografía agraria galega que está toda na universidade, entendo, non? Sigue insistindo, de momento, con probas que, pois, de momento non hai outras probas que podan refutar outra alternativa, de que o foro é, efectivamente, o contrato máis común no medio extendido no século XIX, empeza a desaparecer a principios do XX, no medio rural galego, non? Sin duda. O que pasa é que hai rexións de Galicia na que o foro é bastante pouco importante. A Mariña Lucense, e incluso algunhas zonas do centro de Galiza, como, por exemplo, creo que falaba da Odeza, Lalín e tal, donde ali había moito subarrendo a curto prazo. Entón, unha das cousas que falan da interpretación de José Antonio Durán era de que o problema de José Antonio Durán é que tiña as catas que el fixoas en sitios onde o foro, pois, efectivamente, era pouco importante, onde había un subarrendo máis evidente, non? Entón, isto é o que se lle achaca a él. Que ocorre? Unha das cuestións características de José Antonio Durán é que, ademais, polo visto, evidentemente, sí que é certo que neste artigo ocurre, non sei, bueno, o libro que ten de galeguismo creo que vai citando as fontes, pero cita sobre todo, efectivamente, fontes biográficas, se non me equivoco, pero el, por exemplo, José Antonio Durán, el non creía necesario citar as fontes. E a tomar por saco. Entonces, claro, entón el afirmaba, e despois, claro, que isto tamén é interesante, pero porque isto tamén nos retrotrae, isto dixo outro día Jesús Giraldez, que é compañeiro, profesor de Historia Económica, porque eu dixenlle, José Antonio Durán, como intelectual, disparaba e despois preguntaba. E el dixome, pero que igual disparaba para ver se voaba a pomba. Claro, pero isto é importante, esta idea, porque precisamente na universidade moitas veces, polo comodismo,
ou eu que sei, pois noutros ámbitos da vida é complicado disparar cara a unha dirección na que non dispara todo o mundo, porque eu que sei, ninguén che vai a ler ou vanse a tratar de raro, pero pois José Antonio Durán non tiña medo deso. E que ocorre? Que moitas veces sí que entón é moi atractiva a idea que facía el de criticar, o sea, esta hipótese de cuestionar de que o foro é unha pantomima do movimento agrarista de a luita contra o foro, canto nos ou a movilización campesiña galega, non, Otero Pedrallo, fin de risco, todos aí a unha, e lográmolo, compañeiros, porque hoxe en día a Galiza media rural, é unha Galiza de pequenos propietarios, e podemos estar aquí na nosa Arcadia feliz, non? Como Dinamarca, e facer aquí un cooperativismo, non? E el di que, non, eso non é verdade. Entón, por eso ataca o foro. E claro, é señala onde máis doi, que é os contratos usureros de corto plazo da terra, non? Dicindo que eso é o que existe en realidad. Despois, claro, non falei de Feiraco e de Coren, pero el fala de Feiraco e de Coren no artigo. El di que Feiraco e Coren son basicamente un comeback, non? Un retorno das elites rurais galegas que despois actúan políticamente, non? Franqueira, sobre todo, en Feiraco menos, pero bastante, non? E como, efectivamente, pois nada cambiou. O sea, os campesiños que aceptan a transición á modernización, o que lles queda é ser traballadores de supostas cooperativas, como Coren ou como Feiraco, que énchense non, cooperativas, non? Feiraco, non sei que. Coren, que son empresas que están moi ben telas, quero dicir, estamos mellor con elas que sin elas, tamén hai que dicir as cousas, non supoño, digo eu. Ves, isto é unha parte positiva de vir de ambientes do PP, é que claro, que non, pero é verdad, porque é que eu son dos que penso sinceramente de que o país, efectivamente, o sea, o país faise da dereita cara a esquerda, non é solamente os nosos, non? Quero dicir, hai que contar con todos. Quero dicir, pasa que, bueno, hai xente que ten cartos, outra que non. Pero todos somos galegos, este é o tema. Pero sí que el fala de que efectivamente, que as elites rurais cooptan, no franquismo cooptan o medio rural a través destas cooperativas, que despois usan con motivación política. Vota estas candidaturas se quere seguir traballando. E pasa tamén na costa, non? Cas famosas conserveiras, non? Se queres volver o luns, espero que o domingo gane, non, este. Pois eso, así como se articula a dereita, claro. El deixo escrito, non? Ten unha cita de Fraga tamén por aí, de que, non sei que pasa con usted, creo, de que dille Fraga a José Antonio Durán. Entón, ese é un pouco o comentario que a ti. Dicías que non che encaixaba que as elites rurais eran as que crean ese imaginario ruralizante. Claro, digo que non me pega, decir, ainda que o fraguismo recurreu a moitos deses tropos para crear unha certa idea de, bueno, que tú dicía Cuña, autoidentificación, pero que na práctica real desas élites, é dicir, estos non son as élites rurais inglesas, alemanas, que sí que se envolven en toda unha estética ruralizante. Estas élites rurais galegas son amantes do tixolo e dos edificios altos, quero dicir, gustoulles a idea de... Sí, pero hai un... O alcalde de Pontareas, José Castro, cando dicía que había de feo en Pontareas, parecía Manhattan. Pero que mira, bueno, el fala do urbanismo tamén, e fala de, por exemplo, de como se transforman as aldeas, e fala da expansión do cemento como gran, por exemplo, critica moitísimo os arquitectos, como as xentes tamén das elites rurais, pero bueno, perdí un pouco o fío, pero bueno, é que perdí o fío completamente, bueno, xa me virá despois, pero en fin, hai máis cosas para comentar. Antón. Unha cuestión, pensas que o nacionalismo galego desde os 70
tivo un problema de interlocución co mundo rural e de introducción rural por unha cuestión de cultura política, non só de ideoloxía, de ser de esquerdas, sino por unha forma de dirixirse a poboación, de tratar con ela, por feito de que a súa poboación, bueno, os seus dirixentes maiormente viñan da universidade e de que fosen, bueno, como no teu caso, das aldeas, digamos que Compostela transformou a xente para mal, non? A hora de dirixirse a non falo de ideoloxía, falo de estilo, non que falamos hoxe na xornada, de maneira de intervir. En relación con isto, cabería a hipótese, facendo historia ficción ou contrafactual, de que houvese unha terceira vía, de que houvese un nacionalismo galego desde os 70 para aquí, populista, pro-rural, como se defendía, por exemplo, no realismo dos anos 30, ou é unha fantasía, non? Porque o risco que teñen propostas como a de Durán, como dos que se fan sin un movimento detrás, sin unha ligazón a algo que existe, é facer unha especulación ideolóxica. Isto podería ser así, pero como pregunta David, pero logo porque non foi. Bueno, a pregunta é, como nacionalistas, nos poderíamos ter ensaiado iso? Perdón, que dice a parte final, como nacionalistas? Sí, si nos poderíamos ter ensaiado iso. Vale. Sí, unha cousa, porque xa me acordei como comentabas ti antes, no, pero non hai contradicción ninguna, Eles xogan cos discursos, hoxe poño a Monteira e mañán vou ao Corte Inglés, ningún problema, quero decir. E vese ben no estilo propagandístico do PP, que tamén ahora xa fai todo o mundo. Quero decir, pois, cando estou no medio rural vou ali a Polveira e despois vivo en Romero do Nallo, en Santiago de Compostela, claro, eso fai en todo o mundo. Entón cambian a chaqueta sin ningún problema. Hai un cartel de Alianza Popular nas primeiras eleccións autonómicas que eu utilicei en algún sitio, que é basicamente que poñen unha foto arriba dun hospital e tal, non sei que, parece o Peirao de Vigo, non? Entón pon, a modernización, queremos isto para Galicia. E abaixo pon un hórreo oriental, por certo, destes cuadrados, non dos que son alongados, que é máis da miña zona, e vai, como a Alianza Popular, entiende la morriña, pero tiene soluciones. Entón, eso basicamente é que vamos con todos. Temos un pé no rural e outro no urbano e non hai ningún problema. E incluso a nivel propagandístico a veces teñen problemas que son graves. Eu acordo unha vez en Feiraco, que eu quero lle ben a fe que son da miña zona e tal, con eles, pero acordo un día que non puderon aguantarme porque subiron unha foto aérea da fábrica de Feiraco e claro, os arredores a nivel visual é todo o abandono, non hai nada, pero claro, a ollos urbanos la naturaleza, é o que se ve. Entonces vai e puxeron destos campos verdes salen lo mejor, de nuestras vacas. Pero de onde exactamente? Porque está todo a monte, quero decir, que me estás contando? Entonces caen nestes sinsentidos, sí, pero funciones. Claro, pero a cuestión é que, pero a cuestión é que é eso, que non nos devanamos os sesos e dicimos e que fallamos porque non sabemos dirixirnos, que temos que buscar maneiras, pero dá a impresión que a eles lle vale calquera patacada. É dicir, é igual. Que os seus propios reconocen, que din, pero en fin. Bueno, entonces está o canto detrás. Sí. No, porque despois, a ver, é que é certo que despois ti vas no medio rural, a xente claro que non quere eucaliptos. A xente non quere os eucaliptos, pero bueno, ao final dan cartos. Entonces é mellor ter eso que non ter nada. Entonces, pero eso é o tema. Despois, as culturas políticas. Sí, a ver, eso é certo, o sea, a ver, eu creo que si hai estrategias diferenciadas, sobre todo do BNG. Eu, por exemplo, notaba moito, eu estuve tamén, eu precisamente, como, claro, no meu caso en particular, eu estaba moi solo cando era máis novo. Entonces eu socialicei en Santiago de Compostela e a miña decisión, por exemplo, a miña primeira militancia foi en Anova. Por que estuve en Anova? Pois porque os meus amigos, cando houve a escisión, foron para ali, punto. Non houve maior recorrido teórico. Eu notaba moito con Anova. Durei pouco tamén ali. Pero claro, notaba que aquelo, ti, como ibas a... Eu acordome fui unha vez de interventor e, claro, era complicado manter a posición ali nos colexios, porque eso que eu era dali, que quero dicir que eu
pero claro, a xente notaba perfectamente de que me estás contando, se isto é unha cousa feita, non tedes discurso por lugar. Era unha impostura, eu notaba a impostura, sinceramente. O BNG, como é un partido máis de longa traxectoria, aínda que inicialmente, tal como eles din, sí que é certo que ao final son da cidade, non? E as grandes victorias iniciais son de movimento obreiro, industrial, e senón vamos a politizar elementos rurais, non? Pero vamos a Castelo del Niño, non é que haxa ali xente preocupada, senón de que vamos a usar aquelo, non? Entonces sí que é certo que ese é entre comillas, un problema estrutural que te obliga a adaptarte. Eu creo que si a día de hoxe, ainda que sí que moitas veces sí que é certo que hai problemas, e aquí o PP tamén ten problemas a veces, pero eles simplemente valelles calquera patochada, a veces, sí, o sea, porque collen pois xa está, un día aparece por ali Rueda temos incendios, o sea, puña un chaleco e non se afeitou, como aquén, Dios, claro, todo no monte, non? Quero decir, pero que estás contando, pero, vale, bueno, pero, en fin, eu sí que notei, na miña propia experiencia persoal, sí que notei, e falando con amigos, eu notaba moito que era, mira, a ver, supoño que conocedes Santa Comba, non? Ben, e conocedes algún de vos, supoño, a noite de Santa Comba. Ben, a noite de Santa Comba de fai anos, refiro, non a de agora, que creo que non hai nada. Entre salir de festa no Tarasca, os xoves, e salir o sábado ali a Santa Comba, ostras, ti notabas que non podías decir queres tomar un choco conmigo, compañeira, sabes? Non podías decir eso, porque sabías que a contestación iba a ser que me estás contando, quero decir. Entón, ti notas que as culturas políticas evidentemente son moi distintas, e que a veces tamén teño outro exemplo, cando empecé a decir xeo en vez de hielo, claro, Nos a nivel político ao final fomos frontais e morremos na intentona total, temos a ventaxa estratégica de que somos deles, non nos poden acusar de que non somos do rural, porque nacemos ali tamén, quero dicir, non, sabes? Entón podemos atacar de frente e cavamos trincheras e aquí quedamos, non? Entón, xeo ata morrer. E así quedou. E normalizouse, pero eu acórdome de que as primeiras veces, cando o tema lingüístico é un elemento fundamental, cando, claro, chegas da universidade pero exagerada, non? Entón agora dis gato, en vez de jato, ou dis Galiza, este xa elemento, claro, Galiza, como que Galiza? Isto que é, non? Claro, isto ti vas ao medio rural e rense de ti, porque, que me estás contando? Que Galiza, non? Pois a Galicia ou Galiza tamén se pode hacer. Eu creo que casi aceptan máis Galiza que Galiza, me parece. Pero bueno. Galiza. Perdón? Galiza, claro. Entón, sí, o sea, culturas, o sea, isto tamén é un debate que non se acabará. Os espazos son distintos, urbano, rural. Entón, son distintos, hai persoas distintas, tamén, non? Con culturas políticas distintas que tamén se poden ler en términos de espazos urbanos e despois espazos rurais, non? Si que insisto que aquí falamos do caso galego, pero que despois tamén podemos buscar noutras partes europeas, non? Outros sitios onde as culturas políticas parece que non desertaron tanto dos valores rurais, non? Insisto, Francia parece que é un país que onde os valores rurais están moito máis normalizados, e a ver unha palabra en inglés por Irlanda, non? Mais proud, non? En Irlanda é un caso, ti en Irlanda eres un gandeiro e estás en Dublín e ao mellor un dublinés que traballa nunha gran empresa colle e di, joder, un gandeiro, non? Porque teñen certo prestixio cultural, non? Aquí non é tanto, creo eu. Ben, pois, temos unha pregunta máis e fechamos, ou? Teño medio respondido, entón. Pero, sí. De feito, teño máis dúbidas que lle preguntarei así que... Pois, se vos parece como chegamos o tempo que tiñamos no programa, fechamos aquí. Moitísimas grazas, Bruno, por esta sesión e a todas por estar aquí a tarde.